días a todos e a todas. Damos comezo a esta sesión extraordinaria urxente co primeiro punto da orde do día, que é ratificar a urxencia da sesión. Votos a favor? Bueno, comenta, Alen, perdona. Sí. Bos días. A urxencia da sesión ben motivada polo feito de aprobar o reconocemento judicial número 8 que a continuación se vai tratar, dado que en fechas recientes foi nos comunicado por parte da Diputación da Coruña unha maior achega provincial a un 2018 concretamente, e dentro dos condicionantes da maior achega provincial do 2018, pois, en primer lugar, igual que no POS, hai que facer o pago a proveedores que estén pendientes, neste caso, con data 31 de diciembre do 2017. E son as facturas que se traen a continuación. Sí, algunha intervención? Votos a favor? En contra? Abstencións? Nada, era non vin. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 8/2018. Len. Ben, pois, como se levou a Comisión Informativa, é unha proposta de acordo para traer a pleno para aprobar este expediente de reconocemento extrajudicial, no cual hai para facer frente a gastos incurridos no exercicio anterior, aos cuales non había consignación orzamentaria, e que, como pon na proposta de acordo, hai unha serie delas que teñen reparo suspensivo, co cual o que se propón ao pleno é levantar o reparo suspensivo formulado pola intervención municipal no seu informe número 267/2018, co fin de evitar un enriquecemento injusto da Administración relativo ás seguintes facturas, que son unha factura de Bouzalonga, unha factura de Licio Gómez, tres facturas de SAT-B termohidráulica e unha de María José Vázquez Rodríguez. Tamén recoñecer unha obriga a favor dos seguintes terceiros polas facturas anteriormente mencionadas e, ademais, por unha factura de Arquitectura, Materiais e Construcción, outra factura de Campo Galego SC, outra factura de Radio Popular, Cope Ferrol, e outra factura do Padroado de Cultura en Narón. Decir que estas 4 non teñen reparo suspensivo. Sí, intervencións? Sí, bos días. Bueno, creo que xa falamos bastante na comisión donte sobre este tema. A posición do Partido Popular é a mesma que se manifestou onte. Por un lado, evidentemente vamos a votar en contra. Non podemos aprobar este reconocemento extrajudicial de crédito, por un lado, porque xa é unha técnica que se utiliza en demasía neste Concello, que debería ser algo totalmente extraordinario. O que pasa é que como se traballa coa planificación que se traballa, se fan os orzamentos como se fan, pois evidentemente sempre temos que recurrir a esta figura. Pero indo a esta en concreto, evidentemente hai unhas cantas facturas que dificultan que este grupo se poidera votar a favor, que son os reparos suspensivos. Os reparos suspensivos son a alerta que fai a intervención municipal sobre a carencia o incumprimento dos requisitos legais para levar a cabo esa contratación ou o encargo dese servizo, evidentemente aprobar o pago. Claro que se fai un perxuicio contra o proveedor que seguramente non ten ninguna culpa. Claro que se podería recurrir a algún tipo de informe tanto dos servicios xurídicos propios como podía ser de recursos xurídicos externos os que adoita a recurrir este Concello, para poder, polo menos, xustificar de alguma maneira o levantamento. Pero, evidentemente, como se puxo de manifesto onte, a excusa ou solo poñer como argumento o enriquecemento xusto da Administración, pois evidentemente é algo que non é suficiente. Non é suficiente porque evidentemente eso pasa cada vez que se encarga algo e que despois existe a dúbida se debe pagar ou non. Claro que existe un enriquecemento injusto. O problema é cando non se siguen os procedementos legais para contratar
ou asumir determinados servicios e determinados encargos. Vale? E, ademais, encima neste caso, non sei, hai unha dos reparos suspensivos que incluso se quere recurrir a un informe xurídico externo que para máis INRI o que di é que a contratación ou o contrato que puido haber que é nulo de pleno dereito, co cal, pois evidentemente, este grupo non vai votar a favor do levantamento deste reconocimiento institucional de crédito e, ademais, evidentemente, poñemos de manifesto que o número de reparos suspensivos de outros anos en este empezan a ser alarmantes. E, sobre todo, porque este grupo de goberno, a maioría de vos, levades case 8 anos xa con maioría absoluta, e outros 4 con maioría relativa. Creo que deberías ter o suficiente coñecemento e suficiente experiencia como para levar a cabo unha planificación que eliminara a existencia deste tipo de reparos. Sí, vale. Nada, contestar que efectivamente que están justificados, non dixen na miña exposición, no expediente constan informes de cada un dos concelleiros responsables das facturas ou dos servicios prestados, justificando a necesidade dese servicio, desa contratación, e motivo, e a parte que ontes non na comisión informativa non estaba, pero temos o informe xurídico tamén que di o contrario, que avala o levantamento deste reparo suspensivo entre as 9:30 da mañá. Sí, intervencións? Non o temos ese informe. Eso é unha opción, é un argumento bastante desleal co que é un goberno democrático, inda que sexa local e inda que estedes en maioría absoluta. Se o tiñades ás 9 da mañá, este pleno estás celebrando ás 10. Ás 9:30, digo que entrou por registro de entrada, acabo de pasar, ou nada máis que entrei aquí. Porque estaba pendiente disso e acabo de dar a funcionar nada máis que entrei aquí. Eu estaba pendiente que... Bueno, xa aumentamos media hora. Se o tedes ás 9:30, volvo a repetir, este pleno está fixado para as 10. Acabo de decir, antes de entrar aquí, pasei por registro, estaba pendiente, está aquí a fecha, acabo de dar, está recién impreso, non tuve oportunidade de traelo antes. Eu pediría que se fixera un receso e que nos diredes unha copia para poder ler. Sí, dásevos unha copia, non hai problema. No, pero que se Sí, fixera un receso dásevos no unha pleno, copia. ¿no? Sí, dáslle esa copia. Bueno, evidentemente, trátase un informe bastante técnico de máis de 10 páxinas que, bueno, fai unha reserva oportuna para poder expresarme en próximas sesións plenarias deste Concello ao respecto del. Pero, bueno, sobre unha lectura así por encima, evidentemente, pois ven a ser un informe que ven alertando de todas as irregularidades cometidas e que acabo de falar delas. O único que fai este informe é constatar de que sí que se cumplían todas esas irregularidades. E o único que ven a resultar é que, bueno, que ven a decir que o Pleno tenga competencia para a aprobación da extraordinaria de crédito, tenga competencia para levantar os reparos suspensivos, o sea, nada que non souberamos xa, que en principio, xa digo, non creo que está aportando nada. De todas maneiras, salvo que no que resta de pleno aparece outro informe, que vemos que pode ser posible, pois teño que volver a reafirmarme na miña exposición. É dicir, non se seguiu os trámites legais para que foron os que tiveron como consecuencia o reparo suspensivo da intervención municipal. Evidentemente, volvo a repetir o mismo,
se estuviéramos falando de concelleiros recén chegados ou de concelleiros que acaban de asumir algún tipo de obligación, pues podería entenderse de que non estiveran o día sobre todos os requisitos legais para contratar, pero, bueno, trátase de concelleiros que teñen xa unha amplia experiencia. Volvo a decir o mismo, aparte de que non é suficiente o criterio de enriquecemento injusto, que non é suficiente, porque hai unha responsabilidade para contratar e, ademais, unha responsabilidade para facelo con todos os cauces e termos legais, pois, evidentemente, ademais, onte, cando se contaba con algún tipo de informe, este dicía que o informe feito sobre unos reparos, encima, advertía de que era un contrato de nulo dereito, o sea, nulo de pleno dereito, co cal, pois, evidentemente, eu non podo votar a favor nin deste regulamento estructural de crédito, nin evidentemente, votar a favor do levantamento destes reparos suspensivos. Pero despois, o que é máis gracioso é que o que é unha imaxe, unha pintura, como lle gusta dicir o concelleiro de Facenda, cando di que pinta e despinta, que unha pintura perfecta do que este goberno é. Onte salimos dunha comisión informativa, e non se sabía nada de que iba a chegar outro informe. Non se nos advite de que estaba pedido outro informe. É dicir, de uns servicios prestados noutro exercicio, prestados desa forma evidentemente irregular. Ademais, chegamos a unha comisión e nin sequera se toman as medidas suficientes como para ter un argumento de base para intentar convencernos da aprobación deste crédito extrajudicial ou do levantamento do reparo suspensivo. E máis, é a partir desa comisión informativa cando quero supoñer que a alguén se lle ocorreu pedir outro informe máis, que por eso, ben como ben, que evidentemente, xa digo, só advirto, con todas as reservas, só cunha lectura superficial que o que me deu tempo, está totalmente baleiro de contido que se poda aproveitar para argumentar ou para intentar convencer a oposición, ou por menos a este grupo, de que se vote a favor, porque evidentemente venga a reiterar o mismo. Hai unha serie de irregularidades que siguen existindo e que pois o Concello é o que pode votar ou non. Perfecto, eso xa sabíamos sin necesidade do informe. Pero sí que é válido para demostrar como se está traballando. A última hora se encara un informe para ver se nos dá salvado o cu, como se pode dicir literalmente. Chega ás 9, non ás 9:30, dentro un pouco diránme que xa chegou ás 10, e ademais, encima ademais a actitud chega un informe. Vale, e temos que pedir a copia, é dicir, bueno, demasiados argumentos feitos son argumentos para que o Grupo Popular vai a votar en contra deste reconhecimento social de crédito e en contra de que se levanten estes reparos suspensivos. Sí, María. Bueno, pois na mesma liña que, sin que sirva de precedente, pero na mesma liña do Partido Popular. Bueno, estamos bastante sorprendidos por este informe que acaba de chegar ahora no último minuto. Pero bueno, empezando polo principio, o martes ás 2 da tarde convocástenos por unha comisión o mércores ás 10 da mañá. E o mércores ás 10 da mañá para un pleno hoxe xoves ás 10 da mañá outra vez. Este recoñecemento extrajudicial de crédito ven por unha subvención da Diputación da Coruña, bueno, un post complementario que se aprobou nun pleno na Diputación da Coruña o 16 de maio do 2018. Bueno, creo que por proximidade, supoño que estaríades enterados de que se estaba aprobando isto na Diputación da Coruña o 16 de maio do 2018 e que posiblemente pudestedes empezar a tramitar as cousas dende o 16 de maio mínimo do 2018. E a nós convocástedes-nos o martes 12 para hoxe o pleno, para hoxe 14. Por que hoxe 14? Porque hoxe é o último día
o último día para presentar a documentación na Diputación da Coruña. Chegamos á comisión sin documentación, con un expediente bastante pobre e sin a maioría dos datos, incluído esta copia da Diputación que nos destedes na mesma comisión. Despois de dicir que non estábamos conforme co que se nos estaba presentando, decides que sí, que o reparo suspensivo que abonda con un informe dun concelleiro xustificando que fixo que se equivocou, pero bueno, que o sinte. Pois bueno, creo que a estas alturas nas que nos atopamos isto non debe de ser unha forma de proceder para un equipo de goberno dun concello como da importancia que ten este concello. En canto ao informe este que nos acabades de pasar, pois como acaba de decir Escourido, é que non di nada, simplemente di que deixa a criterio do pleno que valoremos se queremos levantar o reparo suspensivo ou non o queremos levantar, pero non di ningún punto, di é que sí, podes levantar porque efectivamente por isto, non, é que polo que estuve lendo por encima en medio minuto, o que se di é confirmar os informes que xa había antes, o de Calisto que di con todo, atoparíamonos ante un contrato que no 47.1 tipificaría como nulo de pleno dereito, por mor de prescindir total e absolutamente do procedemento establecido e das normas que conteñen as regras esenciais do mesmo. Isto referido ao campamento náutico. E despois, en canto a un campeonato de boxeo, tamén di que, bueno, que podería constituir causa de nulidade da resolución de concesión, o sea, é que isto o que di é que efectivamente non se pode levantar ese reparo. Entón, o noso voto vai ser en contra deste procedimento extrajudicial de crédito. Ben, aclarar con respecto ás datas, porque que non dé lugar a interpretacións erróneas, que aprobarían en sesión plenaria do 16 de maio, efectivamente, como pon a circular de eso. Non sabemos con carácter inmediato, isto notifica, non? Hai un sistema que é a Subtel, entrou aquí o 26 de maio, co cual a partir do 26 de maio empezase a facer os traballos con respecto a esta maior achega provincial, pero que posteriormente hubo unha emenda por parte da Diputación con fecha 4 de junio, en a cual non se aumentaban a cantidade e ampliaban o plazo hasta o día 14. Entre todas estas cousas tamén hai que engadir que no Departamento de Intervención estábamos coa interventora de baixa, contamos desde fai escasos días co novo interventor que aquí presente no salón de plenos, e que foi o que articulou este expediente, é dicir, había un traballo por facer e esa justificación con respecto ás datas. Despois dicirche que o informe actualmente presentado das 9:30 substitúe a calquer informe previo que existía na Comisión Informativa. Perdona, pero é que isto non, para empezar, non nos derches ese dato con anterioridade, e para seguir, é que, como non o liches, eu tampouco o lín, pero polo que lín por encima, xa tiña leído o informe anterior de Calixto Escariz, que é o mismo, é un copia-pega dese informe que había na outra comisión, polo tanto, sustitúe o que? Este apartado relativo ao campamento náutico que di que é nulo de pleno dereito, o contrato é un copia-pega do informe anterior. Bueno, nos ratificámonos na nosa decisión de votar en contra e incidimos en que este non é a forma de proceder para un goberno que ten maioría absoluta, que está gobernando con maioría absoluta, que vai para 12 anos gobernando nun concello como este. Sí, Menegan. Sí. Bueno, primeiro dicir que a nós non nos sorprende. Para nada, vamos. Non é unha forma de traballo ou de conducta que non sexa habitual por parte do Goberno Municipal. Podemos esperar isto e moito máis. Igual antes de que acabemos o pleno aparece algo tamén, non? Pero, bueno, vir a un pleno sin saber realmente cal é a documentación sobre a que vamos ter que partillar e tomar opinión, eso xa é máis complicado, non? Escoitar agora ao concelleiro do Goberno Municipal decir que este informe que acabamos de pedir copia ahora sustitúe aos anteriores,
Eso quere decir, entonces, que os informes deste mismo gabinete xurídico non forman parte do expediente? Iso a nós gustaríanos saber, non? Por outro lado, bueno, pois este novo informe, eu creo que fai máis fincapé no tema de responsabilidades que no tema en sí do que vamos a tomar parte, non? Eu o que vexo aquí como novedade unha parte que di que quedarán exentos de responsabilidade quenes actuaren en virtude de obediencia debida sempre que hubieran advertido por escrito a imprudencia ou ilegalidade da correspondente orden coas razóns nas que se funden. E tamén se exixirá responsabilidade cando o retraso na rendición, xustificación ou examen das contas e na solvencia dos reparos sexa debido ao incumprimento por outros dos seus obrigacións específicas sempre que o responsable o teña feito constar por escrito. É a única novedade, non vin outra, porque claro, isto, se o poñemos co que din os informes de intervención, que son de data, por certo, de finais do ano pasado, non? E donde a persoa que ocupa o posto de intervención actualmente, onte, na comisión que tivemos, se ratificaba neles, non? Decía que estaba de acordo con eses informes. Home, non sei se vos teño que ler eu as responsabilidades de quen execute estes acordos e de quen vota a favor tamén estes acordos, non? Pero, bueno, o que ven a decir aquí é que no tocante a esas responsabilidades, pois hai un artigo da Lei de Bases de Réximen Local que establece que os membros das corporacións locais están suxeitos á responsabilidade civil e penal polos actos e omisións realizados no exercicio do seu cargo, responsabilidades que se exixirán ante os tribunais de xustiza competentes e se tramitarán polo procedimento ordinario aplicable. Asemade, o apartado terceiro do mesmo artigo determina que as corporacións locais poderán exixir a responsabilidade dos seus membros cando por dolo ou culpa grave causaren danos e perxuicios á corporación ou a terceiros se estes foran indemnizados por aquela. Hai outro artigo que di tamén que as autoridades e funcionarios de calquera orde que por dolo ou culpa ou neglixencia adopten resolucións ou realicen actos con infracción das disposicións legais estarán obrigados a indemnizar á corporación local os danos e perxuicios que sexan consecuencia de aqueles, con independencia da responsabilidade penal ou disciplinaria que lles corresponda. Bueno, hai máis por aquí, non? E o único que vexo é que este informe que nos acabades de dar agora pois quere cubrir en parte, por se acaso, esas responsabilidades, non? Por certo, responsabilidades que non vai a ter o alcalde, porque non está, responsabilidades que tampouco van a ter os outros 3 concelleiros que non asisten hoxe aquí, non? 3 concelleiros do grupo de goberno, e responsabilidades que, entendemos, tampouco vai a ter o concelleiro de Facenda, porque, aínda que é un tema claramente de Facenda, claramente, reconocemento extrajudicial, aprobación de facturas, bueno, pois, vémolo xa aquí no pleno por primeira vez en este tema, non? Co cal, parece que aquí do que se trata é de eximir responsabilidades, non? Polo que poida pasar, non? Bueno, choca un pouco o comportamento tamén porque, como decíamos onte na comisión, pois non é a primeira vez que se traen levantamentos de reparo a este pleno, pero sí iba a ser a primeira vez donde se trouxeran sin ningún informe a favor, sin ningún informe, non? Incluso aqueles que falaban de o enriquecimento inxusto do Concello, non? Creo recordar que todos aqueles reparos que levantáchedes vía pleno ou vía decreto resolución de algún concelleiro e concelleira que teña competencia, sempre foron con un informe xurídico que alegaba sempre o enriquecemento inxusto. E máis, hubo unha resolución asinada pola alcaldesa en funcións que non tiña ese informe, pero que cando nun pleno falamos delo, díxosenos que o informe chegara tamén media hora máis tarde. Non sei se era media hora, un pouco máis tarde. Pero todos tiñan un informe que falaba do enriquecemento inxusto, algo que onte na comisión se decía que non era necesario,
Porque, claro, como vamos a repetir tantas veces? E é certo, como se vai repetir tantas veces? Cantas veces o levades feito desde que estades gobernando? E sempre o argumento do enriquecimento injusto. É dicir, hai que pagar porque se prestaron os servicios. Moi ben, pero ese argumento non pode ser reiterativo. Non se pode estar utilizando todos os días. Eso non pode ser así. E, por outro lado, ese enriquecimento injusto, que pasa? Que depende de como nos veñan dadas. Porque estas facturas que traedes hoxe aquí para levantar o reparo están informadas con reparo a finais do ano pasado. A finais do ano pasado. E que non sepamos, non tiñades feito nada, nada absolutamente, en medio ano, hasta que ahora ven o escrito da Diputación. Logo, que pasa? Non vos ibades ou non se iba a enriquecer injustamente o Concello? Os prevedores iban a cobrar ou non se sabía? Se non aparece esta opción de maior cuantía de subvención, non lle ibades a pagar? Ou iban ter que esperar outro medio ano máis? Aí o argumento do enriquecemento injusto xa non vale, porque os traballos que temos aquí son de facturas que veñen pois, de xunio, de xullo, do ano pasado. Do ano pasado. Van un ano e non cobraron todavía. Logo, o argumento do enriquecemento injusto depende de como nos veñan. Por certo, nos entendemos tamén, tal e como se nos explicou onte na comisión, que o que pretendedes facer vos é aprobar isto para pagalo con cargo ao orzamento e, polo tanto, non ter que pagalo con cargo a esta subvención, a esta maior achega da Diputación. Dito de outra maneira, os proveedores van a cobrar por un lado ou por outro. Por un lado ou por outro. Co cal, esta urxencia, estas presas de último día, é certo, hoxe remata o prazo que tedes, tampouco están moi ben justificadas, porque vos podedes facer o informe dicindo que estas facturas están pendentes de pago e o que vos dirán é que teredes que tirar desos 300.000 euros para pagalas. Pero hai carto, tampouco habría problema. Non? Logo, o argumento a nós, tanto xurídico como técnico, non nos vale. Ora sí, hai unha novidade, hai unha novidade. É das primeiras veces que nos recordamos que concelleiros sacan peito, asumen a responsabilidade e atrévense a facer informes como os que fan. Por certo, informes que nos gustaría que trouxeran data, porque non aparece data por ningún lado. Co cal, un pode pensar que esos informes son feitos á medida no momento que se necesitan tamén. E máis, se hoxe vades á aplicación que temos para mirar a documentación do Pleno, veredes que toda a documentación deste Pleno figura con unha data de 13 de xunio e a hora das 14:12. 14:12. Recordar que a comisión de onte foi o 13 de xunio por as 10 da mañá. Ás 10 da mañá. Bueno, se alguén dubida desto, que vaya, que se conecte e que o mire. Nos mirámoslo antes de vir a este pleno. Nos mirámoslo antes de vir a este pleno. Podedelo comprobar, non? Pero, bueno, se entramos en fariña, non? E vamos a ver o que se pon por aquí e as justificacións que dades e que son de coña. Xa son de coña. Xa digo que, baixo o noso punto de vista, parécenos temerario os informes dos concelleiros que aparecen aquí. Non? Porque a esas responsabilidades que aparecen nos informes técnicos habría que engadirlle tamén o reconocemento expreso que facedes nos vosos informes de que vos saltades toda a torera sabendo que o estades facendo con consciencia. Sí, podémolo ver, non? Por exemplo, hai aquí o informe que asigna a concelleira de Comercio, Hostalería, Turismo e Emprego, non? Bueno, que ven a decir que o campamento famoso xa se fixo no ano 2016 e con moito éxito, non? Co cal, no 2017, vámolo volver a facer e fíxose e con moito máis éxito todavía. Pero resulta que se fixo igual que no 2016, sin ningún procedimento regulado de contratación. Exactamente igual, sabendo que había. E máis, empézanse trámites no 2017 no mes de abril, según figura por aquí, no mes de abril. Non? Pero, bueno, faise acudindo tamén a un criterio un pouco chocante. Non? Mira, nós pasamos os informes, pero resulta que os técnicos non nos devolveron os informes. Os técnicos do Concello non nos dixeron se estaba ben ou estaba mal. E entonces, como tardaban en decírnolo, pois fixémolo. Por qué?
Porque, claro, había que facelo, estaba anunciado, había entidades xa comprometidas e tiñamos lo que facer. Non? Resulta que, home, non sei onde ten o despacho, o local, habitualmente, no Concello, a Concelleira de Comercio, Hostalería, Turismo e Emprego, non? Pero, home, sei as plantas que estén neste edificio e sei onde están o despacho de intervención e onde está a sala de concelleiros, a alcaldía, ademais. Non hai moito espacio para recorrer e para preguntarlle ao técnico que pasa. Que pasa con ese informe que non evacúa, que non fai. Por qué? Porque algunha dificultade debe de ter. E se non se quere falar co técnico, pódese falar co seu compañeiro que ten a obriga de impulsar ese negociado, é dicir, co concelleiro de Facenda, que si saberá tamén que pasa con ese expediente. Vale? Expediente que, por certo, para nós, o novo informe non sustitui a este que di claramente que o contrato é nulo de pleno dereito. Nulo de pleno dereito. Vale? Eso que quede claro tamén. E esperemos que, cando menos, esta área de traballo o sepa xa para o seguinte campamento, que sepa que, se non hai informe de intervención, non se pode facer. Non podo supoñer que está ben. Xa lo están dicindo ahora por escrito, para que se acorde. Nulo de pleno dereito. Bueno, o que é xa tamén auténtico son os informes que fai o concelleiro delegado especial de Servicios Medio Rural e Seguridade Cidadá. Bueno, os que asigna o concelleiro, non? Normalmente aparece sempre quen o fai, nos entendemos que son non de puño e letra, pero cando menos que son a súa autoría, non? Bueno, o da iluminación da Avenida de Galicia, pois resulta que non ten data, pero entendemos que será de agora, non de agora, para xustificar en este expediente, non cando en decembro a intervención xa decía que había reparo para levantalo, non se fixo daquela, faise agora. Pero resulta que o acompañan dun informe do encargado do servicio eléctrico que está asignado o 21 de outubro de 2016. 2016. Vale? Donde di que é urxente facer esa actuación, sustituir ese alumeado. Outubro de 2016. E resulta que o hai que facer ilegalmente. Que o hai que facer sin observar ningún procedimento de contratación. Si desde outubro de 2016 o sabía, por que non fixo antes? Ou hai que esperar a última hora, ao último momento e facelo daquela maneira? Millor que non meter este informe do Servicio Eléctrico porque creo que non lle vai a favorecer en nada nas posibles responsabilidades que se puderan derivar do acordo que hoxe se toma aquí. Pero que se collemos o da auga, o de suministro de auga, abastecemento a Sucadío e Lamelas, que recordarán tamén, porque por este pleno pasou varias veces, bueno, aquí hai un informe que eu sería deses que habría que enmarcar e deixalo para a posteridade tamén, para que se vexa, non? Porque é un informe, bueno, sacado de internet, como se suele facer ahora, non sei se ven do Rincón do Vago, ou de onde ven, pero desde logo menciónase para falar das Lamelas e por aí adiante todas as demarcacións posibles, non só Augas de Galicia, sino a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, é curioso, non? Non sei exactamente, bueno, o concelleiro de Medio Rural saberá onde queda Sucadío e Lamelas e saberá cal é a Confederación Hidrográfica a que lle corresponden as competencias, non? Entendo que o saberá, non? Pero, bueno, aquí aparece mencionada tamén, non? O que sí lle diríamos é que no seu informe se lle olvidan datas, non? O seu informe, pois, empeza, creo recordar, nunha data que é o mes de setembro de 2016, donde Augas de Galicia declara o estado de prealerta por seca e demais. Despois fala de xaneiro de 2017, outubro de 2017, outubro de 2017, Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, bueno, todo de secas. Non hai por ningún sitio, ningunha data que diga onde empeza a actuar o Concello. En ningún sitio. Pero sí lle podemos dar datas nós. Vale? Hai unhas datas que debería de recordar, porque hai un informe tamén asignado en decembro do ano pasado polo arquitecto que leva o servicio municipal, que di, entre outras cousas, que necesita autorización de Augas de Galicia. E, como ben sabe,
O 11 de xaneiro de 2016, solicita ao Concello a autorización a Augas de Galicia. O 13 de xaneiro de 2016, solicita ao Concello a autorización á Diputación por servicios afectados. O 8 de febreiro de 2016, Augas de Galicia reclámalle máis documentación ao Concello. O 16 de febreiro de 2016, hai un informe da Diputación previo á concesión da licencia. O 15 de abril de 2016, Augas de Galicia reitera a petición de máis documentación. E o 14 de marzo de 2017, Augas de Galicia comunica ao Concello o arquivo do expediente de solicitude de autorización e di expresamente pola desatención do Concello que manifesta o seu desinterese. Repito, desatención e desinterese. Arquívase o expediente de autorización a Augas de Galicia, 14 de marzo de 2017. Bueno, eso non aparece no seu informe. Eu pediríalle que yo incorporara tamén. Non sei se pode ser un atenuante ou que pode ser, non? Isto de que sabía que era necesario a autorización de Augas de Galicia, sabía que era necesario ter un procedimento de contratación, sabía, pero non fixen. Non fixen. Co cal, a ver, con todo isto, é difícil votar a favor. Nós, xa sabedes, que temos tomado a decisión de non votar a favor de ningún reconocemento extrajudicial de crédito. É unha decisión que temos tomado xa. Pero que en encima, cas singularidades que ten, cas características que ten, peor todavía. Porque ni o argumento que queredes utilizar, nin as excusas que incluso vos atrevedes a poñer por escrito son tan creíbles e incluso tan potentes desde o punto de vista técnico e legal que faigan cambiar a nosa opinión. Eu solo, como BNG, desexarvos sorte no que poida pasar a partir de agora. Sí, por alusións, Ana. Sí, bueno, facendo, un pouco para aclarar e para explicar un pouco o tema que comentamos desde o campamento náutico, que é dese informe que comentaba ahora Kiko, que está firmado por min, non? A min me gustaría explicar como se fixo a contratación e como se desenvolveu a contratación dos dous campamentos que se fixeron no lago no 2016 e no 2017. No 2016, unha empresa da localidade presenta unha iniciativa para facer un campamento náutico con nenos e nenas da localidade e de outros lugares no lago. Cando vemos e valoramos ese proxecto, nos parece unha moi boa iniciativa, promociona o lago e permite disfrutar, neste caso a 25 nenos, de diversas actividades náuticas que se van a desenvolver ali. Se fai o correspondiente expediente, se siguen os pasos que se teñen que seguir e se leva a cabo ese campamento. No 2017, despois da valoración dos pais e nais de nenos que participaron e de moitas solicitudes que recibimos no Concello preguntando si va a volver a haber campamento náutico, pois decidimos poñer en marcha un novo campamento. Ese campamento, que se pon en marcha no 2017, incluye novas actividades e actividades de perfeccionamento con respecto ao campamento que se fixo no 2016. Novamente, se fai o correspondiente expediente, se tramita, se siguen os pasos que se teñen que seguir e, dado que non hai ningún informe de intervención que advirta de ningunha irregularidade e que no momento que se fai o expediente nos entendemos que non hai irregularidade porque non se trata de facer o mesmo, senón un campamento náutico de perfeccionamento e con novas actividades, pois, evidentemente, se pon en marcha. O primeiro momento no que desde intervención se advirte se nos fai saber que entenden que hai unha irregularidade no proceso de contratación é cando chega a factura. Evidentemente, o campamento se fixo. A xente que estivo ali ten que cobrar. Entendemos que hai que pagalo. Isto non é unha excusa, Kiko. Simplemente un informe
no que se expoñen os motivos e os procedementos que se seguiron para a contratación. Non se trata de excusas. Trátase de que xente que desenvolveu o seu traballo ten que cobrar e o que se trata de explicar é como se fixo e por que se fixo así. Decías que esperabas que este ano non se volvera a facer así, pois evidentemente non. Ahora sí hai unha advertencia e se están preparando as bases para sacalo a concurso. Porque se houbera feito igualmente así, se o ano pasado se nos advertise en tempo e prazo, non cando chegou a factura que xa estaba feito e desenvolto todo o campamento. Porque, evidentemente, para nós, a finalidade é que o campamento saia adiante. Se se nos advirte que o proceso de contratación ten que ser distinto ao que estamos facendo, pois, evidentemente, o facemos. Unha vez que está feito, que esa advertencia non chegou a tempo, chegou no momento en que chega a factura, pois esta xente ten que cobrar. Sí, última intervención, sí. Sí, venga. A ver, a factura aquí pon que ten data de 23 de maio deste ano. Non? Si non me equivoco. Ou igual a información que temos non é correcta. Non. A ver, vas levantar o reparo de unha factura que ten data de entrada no Concello 23 de 5 de 2018. É dicir, quen prestou o servicio ten que cobrar? Sí, pero, bueno, presentou a factura fai pouco tempo. 23 de maio de 2018. Non? Despois, entendemos, non, Ana, non eres novata, non? Levas unhos anos xa aquí e sabes que non é entender. É dicir, seguimos todos os pasos, fixemos todos os trámites? No. Faltábache o visto bo de intervención e non tiñas. Non podes supoñer que o tes. Terá lo que ter. E insisto outra vez no que decía antes. Cal é o problema de antes de tomar a decisión de empezar e poñer en perigo tamén a entidades que prestan ese servicio, a xente que está traballando e que pode cobrar ou non pode cobrar, non? Cal é o problema de falar con Toni, co concelleiro de Facenda, e dicirlle, oye, fáltame este informe, que pasa aí? Home, Toni diríache algo, digo, eu preocuparíase do tema. Faino con nós, que somos da oposición, non con tanta dilixencia, non? Pero, bueno, faino, non? Pero ir ao Departamento de Intervención, falar co interventor e preguntar que pasa con ese tema, home, tes media dedicación. Con esa media dedicación podes vir aquí ao Concello e interesarte por ese tema. Os propios técnicos tamén. Pero, bueno, ti, que eres a que tes a responsabilidade de impulsar o teu negociado, terías que facelo. Non podes supoñer. Non é unha cuestión de suposición, porque entonces pode pasar o que está pasando agora. Non? Ahora dís, non, ahora xa sabemos que hai que facer bases e tal, e antes igual tamén. Ana. Non é unha cuestión de suposicións. Non vale esa boa vontade. E despois non vale andar poñendo de excusa continuamente a xente que quere o servicio, a xente que está contenta, os cativos que disfrutaron no lago, iso non vale. Unha cousa é o que se fai e a outra é como se fai. E vos tedes a doble responsabilidade de facelo, pero facelo correctamente. E esa é a vosa responsabilidade, Ana. O despacho de intervención sei perfectamente onde está, acudo a él coa media dedicación e cando non a tiña tamén. E o despacho do meu compañeiro Toni tamén. Non se pon como excusa nin aos nenos nin ás empresas. Se está intentando, a través dun informe escrito, como ti ben decías, firmado, por certo, esta semana, porque evidentemente se escribiu para levar a esa comisión e traer a este pleno, antes non facía falta escribilo porque non sabíamos perfectamente como se desenvolveu e como se fixo. Se se puxo por escrito foi para poder entregárvolo na comisión e para que constase neste pleno. Non é que se trate de supoñer, non se trata de supoñer. Cando pola parte política e pola parte técnica se inicia este expediente, se entende, non se supón, se entende que non hai ningunha irregularidade. En este caso, intervención, tampouco nos indica que entenda que a hai. Entón, non é supoñer, é que nese momento se entende que non a hai. E non se recibe ningunha advertencia que diga o contrario, se recibe no momento en que chega a factura. Eso era o que intentaba explicar antes. Non se trata de ir a un despacho ou non ir a un despacho, que se ese fora o problema, evidentemente iríamos. Ou, evidentemente, neste caso, iría eu.
Se eu entendo que non hai ningunha irregularidade e non se me advirte do contrario, pois ese campamento se puxo en marcha. Bueno, como che decía, non se trata de poñer excusas, nin se pon como excusa nin aos nenos que disfrutaron, nin a quen desenvolveu os traballos. O que se fai é explicar, a través dun informe, por escrito, cal foi o procedemento e por que se fixo así. E como che decía, pois, bueno, unha vez que evidentemente hai unha advertencia que desde a intervención nos di pois, o procedemento entendemos que non debe ser este, debe ser outro, pois o que che digo, se están preparando as bases, porque non hai ningún problema en facelo dunha forma ou de outra. O que queremos é facelo. Se evidentemente isto fose advertido no 2017, pois tamén se faría así, sin ningún problema. Bueno, pouco que añadir o que di a miña compañeira, en calquer caso, en relación a todas as, en general, a todas as facturas, deixar de manifesto que os traballos están prestados, que as facturas están debidamente conformadas, demostrando, polo tanto, que os traballos se executaron ben e de conformidade co criterio, neste caso, dos respectivos concelleiros, e que a xente, as empresas, teñen que cobrar eses traballos e, polo tanto, hai que pagar as facturas. Trátase única e exclusivamente dunha diferencia de criterio respecto da intervención no sentido de que, efectivamente, faltaron en algúns casos o procedimento, levar a cabo o procedimento exacto, pero por eso xustifican os concelleiros responsables das distintas áreas cales foron os motivos polos que se fixo así. En este caso, Ana acaba de explicar o caso dos campamentos. Castro acaba no seu informe, basándose tamén nos informes dos técnicos, neste caso, de que aconsellaban acometer esas obras ou eses suministros e cal é o motivo polo que se fixo, que a premura é que non se levou a cabo o procedimento que a criterio de intervención debería haberse levado. Foron, en todo caso, por cuestións de necesidade e por cuestións de dar un servizo ou facer unhas melloras en concreto. Procedemos á votación. Votos a favor? Un segundo, Monse, sí. Disculpa. Eu vou votar a favor de todas as facturas, salvo voume externas de SAT, termohidráulica, por se pudiera haber alguna incompatibilidade de tipo familiar. O resto votaría a favor. As de SAT. As facturas de SAT. Comunicación? SAT, termohidráulica. Termohidráulica, por incompatibilidades. Ben, procedemos entonces á votación. Votos a favor? Excepto entonces a abstención de Toni nas facturas de SAT. Ben, pois nada máis, moitas gracias. Quixéramos votar. Como? Non votastes? A favor non. Vale, pois votos en contra? Ben, pois moitas gracias, rematamos o pleno.